Desde o BNG temos que exixir que Partido Socialista e Partido Popular deixen de instrumentalizar as institucións e as administracións públicas ao servizo das súas estrategias partidistas en Vigo. A infantil guerra de selfies a conto da sinatura do convenio que permitirá 24 anos despois da saída dos militares avanzarmos na recuperación de Tea para a veciñanza de Teis e para o conxunto das viguesas e dos vigueses é apenas o máis recente exemplo dunha estrategia irresponsável por parte duns e doutros. É inaceptável que o PSOE utilice o Concello ou o Consorcio de Zona Franca como se fosen a súa leira particular, como inaceptável é tamén que a Deputación de Pontevedra sexa utilizada día sí, día tamén, pola presidenta local do PP para a súa particular campaña na nosa cidade ou que a delegación da Xunta en Vigo fique reducida a un comisariado de propaganda do Partido Popular. A cidade non pode seguir sendo refén da lea partidista na que PSOE e PP utilizan sen disimulo institución e recursos públicos para tentar doparse con propaganda. Eles creen que algo gañan, mais o certo é que quen sempre perde é a cidadanía. Xa abonda de tanta escenificación, de tanta sobreactuación, desta política performativa que o reduce todo a un meme viral, de reducir os proxectos que se desenvolven na nosa cidade a un atrezo para maior gloria de egos desbocados duns e doutras. Xa chega de codazos para ver quen sae na foto. As viguesas e vigueses o que precisan e o que merecen é que todas as administracións actúen desde a cooperación para atender as necesidades da cidade e facer avanzar Vigo. Menos protagonismos persoais, menos partidismo cutre e máis feitos e solucións. O BNG non vamos entrar nese xogo, non imos chapotear no canto peor mellor do que tanto gostan outros. Apostamos por exixir con firmeza que todas as administracións, goberne quen goberne, cumpran coa maior cidade de Galiza, pero tamén con actuar de maneira constructiva, posibilitando acordos que permitan precisamente atender as necesidades que non se atenden e poñan fin ao abandono que Vigo padece por parte de outras administracións. Man firme para defender a cidade, pero man tendida para facela avanzar. Ese é o camiño co que desde o BNG apostamos por construirmos entre todas e para todos un novo Vigo. Unha cidade máis habitável e moito máis verde que garanta o dereito á vivenda con máis e mellores servizos públicos. Un Vigo de cultura e deporte con políticas e alternativas para a mocidade. Un Vigo radicalmente igualitario e comprometido coa xustiza social. Un Vigo que se converta no motor de todo un país, no pulmón productivo de Galiza e na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións. Ese Vigo en grande que non cabe nas miras curtas de quen só olla para o seu propio embigo.